Dende Ourense en Común, cremos que se pode crear unha economía do ben común, o servizo das persoas, baseada na igualdade de xénero, na creatividade, na sustentabilidade ambiental e na soberanía alimentar, retomando o abastecemento das prazas, o aproveitamento de enerxías renovables, a protección do comercio de proximidade fronte ás grandes superficies comerciais e a progresividade fiscal.